boa tarde antes de nada, non? Grazas, en primeiro lugar, como é pertinente, pois, a área de igualdade da Deputación da Coruña, pola organización deste encontro, desta posibilidade tamén de catarse colectiva e individual, non? De cada unha de nós. E obrigada, por suposto, pois, a todas as persoas que esteades do outro lado das pantallas, non? Nesta nova metodoloxía que herdamos da pandemia. Por comezar desde o principio, pois que mellor xeito coido que empregar os tres termos da palestra, non? Coido que están, ademais, totalmente interrelacionados entre sí. Para nós, para o feminismo de clase, para a central que eu represento, falar de emprego, desgraciadamente, e os datos o avalan, non? É falar de precariedade e falar de feminización da pobreza. Se, ademais, contextualizamos toda esta situación fronte ao que é o impacto, non? Que a emerxencia derivada da COVID-19 provoca sobre as mulleres, profundizando nas desigualdades de xénero que ti comentabas, Martín, non? Tanto nos fogares como fora destes, nos hospitais tamén, nos centros sanitarios e nos lugares de traballo. Ben, pois, antes de entrar a valorar pois, eses datos, non? Que son os que avalan pois, esta situación, eu coido que sería importante que botáramos unha ollada un ano atrás. Vale? Vamos a retroceder un pouco no tempo. Claro, as medidas de confinamento que adoptan os gobernos do Estado o que buscaban en principio eran protexer a saúde pública, non? Evitar os colapsos no sistema de saúde, polo menos eso foi o que nos dixeron desde un primeiro momento, non? Pero non foron adoptadas para nada atendendo o impacto que estas ian a ter, non? Desde o punto de vista do xénero. De súpeto, un venres 13 de marzo, que coido que levamos gravadas a lume moitas de nós, non? Enterámonos, por certo, pola prensa, por un xornal como a Voz de Galicia, nada máis e nada menos, ás veces tamén polos grupos de WhatsApp de nais, de coles, etcétera, que o goberno decide o peche dos colexios, non? De xeito inmediato. Din que é a primeira medida para evitar a propagación do virus. As familias, por tanto, dispoñen de apenas 48 horas, porque isto é un venres, e a partir do lunes é obrigatorio. O venres era voluntario, e a partir do lunes é obrigatorio, non? Claro, teñen 2 días para organizar as súas vidas. A suspensión da actividade escolar non só afecta aos coles, afecta as escolas infantís, afecta o ensino medio, afecta tamén as universidades, mas tamén a todo o resto de actividades extraescolares, e como veremos nos días posteriores, tamén a centros de día, a peches de centros de atención á diversidade, non? Claro, ao mesmo tempo faise un chamamento crucial, ademais, importantísimo, con total descoñecemento, ademais, do impacto que vai ter esta pandemia sobre a saúde das persoas, non? E entón o que nos propoñen é que minimicemos absolutamente as interaccións sociais, non? Ademais, alertaban do perigo de manter contacto con persoas de idade avanzada, que, como todas sabemos, son, en moitos casos, o bálsamo que temos de conciliación, non? Para moitas de nós. E, claro, métenos no corpo, o contagio pode ser letal, co cal quedamos desposuídas prácticamente de ningunha fórmula, non? De conciliación. Paralelamente, o goberno non habilita medidas laborais que protexan os dereitos das persoas traballadoras, non? Non se crea un permiso retribuído, como nós, por exemplo, solicitamos, non? Que permita compatibilizar os cuidados co sistema deixa de atender, obriga, por tanto, as persoas a botar man de licencias en soldo, de xornadas que, como veremos despois, teñen que recuperar en moitos casos, non? De reduccións de xornada que se amplían con rango de lei, e coido que isto tamén é importante destacalo, non? Ata o 100% durante meses sin saber cal iba a ser, non? O resultado desta situación. Ben, para nós, e así o temos denunciado, a xestión da pandemia o que conseguiu foi o que non puideron décadas de políticas ultraconservadoras, non? Que é devolver as mulleres dun xeito masivo ao fogar. E ali, máis se cabe que nunca, o fogar é o espazo onde ocorre absolutamente todo. Desde a atención e cuidado das persoas que viven nela, a educación das crianzas e adolescentes, é un espazo de socialización e de interacción social, pero tamén un espazo lúdico, é un espazo onde convive o traballo productivo co reproductivo e, ademais, en este caso, o traballo productivo ás veces tamén é o traballo a distancia, non? Un traballo a distancia que temos ás veces que compatibilizar con actividades de educación a distancia, con actividades extraescolares a distancia, é dicir, as persoas que traballan no rural ou que traballan no rural, que viven no rural, sabemos as dificultades, non? Desa fenda digital tamén que temos moitas persoas en un país como é o galego, non? Claro, isto todo que acabamos de comentar supón unha sobrecarga no traballo relacionado co cuidado e atención das persoas, non? E este traballo o asumimos dun xeito abrumador as mulleres, a pesar de que a resposta, lóxicamente, debería de ser colectiva, non? E unha labor, ademais, que non está valorado tampouco, nin social
nin económicamente. Vímoslo coa pandemia. O sea, foi brutal, non? O que levamos denunciados do feminismo durante anos. Claro, fora dos fogares, o comentaba tamén Martín, non? As mulleres tamén constituímos o colectivo que estamos a asumir os cuidados profesionalmente. Ben sexa no sector da sanidade, ben sexa no traballo doméstico remunerado, xa vamos a falar do remunerado, servizos de axuda a domicilio, empregadas do fogar, nos centros, como comentamos, non? Especializados de cuidados de menores, de maiores e de persoas con diversidade funcional, e claro, eso que fai? Sobreexponnos o risco de contagio, sométenos a triplas, como decías ti tamén Martín, ou cuartas ou cuádruples xornadas, non? E sobre todo unha sobrecarga emocional, psicolóxica e física, que acaba con nós. Así estamos todas. Se alguén lle preguntas que tal, farta, cansa, non? Quero dicir, é así como un estado que resume un pouco como nos sentimos. Claro, lugar especial merece o aumento da violencia contra as mulleres, non? Especialmente duro, sobre todo nas fases do confinamento, porque condenaron a moitas mulleres e crianzas a vivir co seu agresor, pero tampouco podemos descuidar na análise o que sería a interseccionalidade do xénero con outras condicións de vulnerabilidade, non? Que realmente agudizaron o impacto negativo que ten a propia crise, non? Falamos de mulleres migrantes, de traballadoras, bueno, da chamada economía sumerxida, non? Prostitutas, mulleres trans, ou nun país como a noso, por exemplo, pois as mulleres que viven en entornos rurais, non? En entornos embellecidos, cunha gran dispersión xeográfica, cunha falta de servizos sociais de proximidade, non? Pero tamén mulleres como que forman parte dunha familia monoparental e que foron absolutamente esquecidas, non? Durante todo este proceso de confinamento. Entón, a ver, que cuestións son entón as máis preocupantes, non? As que nos destacamos. Nos tivemos hai uns meses unha presentación dun informe que facemos no Gabinete de Economía da CIGA, que demostra claramente que o mercado laboral galego segue a ofrecer un trato privilexiado aos homes, non? Os empregos máis precarios e con salarios máis baixos correspondenlle ás mulleres. O acceso de mulleres a postos de responsabilidade segue a ser minoritario, non? E a meirande parte, o comentabas tamén Martín, dos contratos a tempo parcial suscribíronse con mulleres, non? Pois vos fixadevos unha cousa, aínda que non podemos medir realmente a incidencia nos ingresos salariais da crise provocada pola COVID, porque os datos da Axencia Tributaria, como sabedes, son do ano 2019, porque a declaración se vai a presentar agora, no ano 2020, non? Bueno, pois amosan que a pesar de todo o que se leva legislado en materia de igualdade, non? Deses decretos que se aprobaron o pasado ano dirixidos precisamente a diminuir a fenda salarial, pois demostran que a fenda salarial en Galicia é do 20,5%. Para que non este moi afeita, non, a falar destas estadísticas, pode non supoñerlle nada que digas que é unha fenda do 20,5%, pero se eu digo que precisaríamos máis de 300 anos, é dicer, máis de 3 xeracións de mulleres para acadar, no caso de seguir esta progresión así, que sabemos que vai a ser moito máis fonda para o ano que ven, pero no caso de seguir esta progresión precisaríamos de máis de 3 xeracións completas de mulleres para acadar a igualdade. Quen pode falar dunha sociedade igualitaria? Completamente ofensivo, non? Claro, se encima falamos de que nos sectores feminizados, sexan que les sexan, pero aqueles ocupados tradicionalmente por mulleres, os salarios son máis baixos que aqueles nos que os homes teñen unha presenza maioritaria, pois entón temos unha radiografía que xa de por sí era complicada antes da pandemia, non? Pero claro, é que aínda imos máis. Nos estudos que nos puxemos de relevo, hai un dato que amosa que o 41,5% das mulleres asalariadas en Galiza tiveron uns ingresos inferiores ao salario mínimo no ano 2019, mentras que no caso dos homes a porcentaxe é do 27,9%. Neste grupo de persoas asalariadas foi onde medrou a ocupación na última década, non? Pensemos que no ano 2009 a porcentaxe de mulleres que non percibían o SMI era do 33,4%, ou seja, 10 puntos máis. Hai unha sobrerepresentación brutal nos tramos de menores ingresos. Por exemplo, a presenza de mulleres é de 18,9 puntos porcentuais superior a dos homes. E hai unha infrarrepresentación nos tramos de maiores ingresos. Fixedevos unha cousa, no intervalo de ingresos de máis de 10 veces o SMI, o 81,8% son homes. Isto é feminización da pobreza. Pero que ademais hai un dato que me parece demoledor. O 20,8% das asalariadas galegas tiveron ingresos brutos anuais inferiores a 2.750 euros. Quen pode vivir un ano con uns ingresos deste tipo?
é brutal, non? É totalmente brutal. E, sen embargo, hai un pequeno grupo que é do 0,1% das mulleres que obtén ingresos superiores a 261.564 euros, non? Brutos anuais. Os ingresos dunha soa muller deste grupo equivalen a 97 mulleres do grupo inferior, cando no 2009 equivalía a 62. Cales son os motivos? Que entendemos nós, non? Que está detrás disto? Bueno, pois nós entendemos que hai uns cambios estruturais do propio mercado de traballo. Por outro lado, medre de actividades pertencentes ao sector servizos, non? Feminizadas, de baixos ingresos, moi precarias. Tamén a preeminencia dunha maior temporalidade e parcialidade na contratación das mulleres que están detrás destas fortes diferenzas, non? Pero falamos sempre de datos do ano 2019. Vos imaginadevos cando entren en vigor todos os datos da pandemia, coa destrucción de emprego que houve precisamente no sector servizos que comentábamos antes, non? No sector da hostelería, do comercio, etc. Ben, se estes datos eran profundos, non? E negativos no ano 2019, se utilizamos os datos máis recentes, que son os da EPA, a enquisa de poboación activa, que eso sí que se reflexan o ano 2020, podemos ver a progresión, fixadevos que radiografía podemos ter, non? E como se aprecia con total nitidez que as mulleres imos ser as grandes danificadas desta crise. As mulleres, está claro que nos vimos obrigadas a abandonar o mercado de traballo, non? Para dedicarnos aos cuidados de menores e dependentes. Non unha reflexión que nos fagamos, senón que aportan os datos, non? Nos consideramos que hai que retrotraerse moito tempo atrás para topar unha caída de actividade femenina semellante. Desde a incorporación masiva da muller ao traballo asalariado, se viña producindo digamos que un acercamento paulatino da tasa de actividade femenina masculina, non? Non porque fora igualitaria, senón porque houve nas épocas da crise unha gran destrucción de emprego masculino, non? Entón, digamos que a tasa se foi equiparando, pero por abaixo, non? Nos fomos equiparando en precariedade, vamos decir. Sen embargo, actualmente a tasa de actividade masculina volve a superar a femenina en máis de 10 puntos, non? Ni nos anos máis duros da crise económica, falamos do 2008 e do 2009, se freou a tendencia a incorporación das mulleres ao traballo retribuído. Ao contrario, era o que comentaba, non? Se producía un acercamento. Bueno, pois na crise que estamos a padecer, que será máis fonda cando rematen esas axudas, non? Eses ERTES, onde todo ademais o que ten que ver cos cuidados quedou desamparado, pois emerxeu a verdadeira faciana, non? Desta actividade. Directa ou indirectamente, seguimos a ser as mulleres as que nos encargamos dos cuidados. E isto pon de relevo, o comentabas ti antes tamén, Martín, o precario que era o equilibrio da conciliación, o cativa que era esa corresponsabilidade, non? E se tiveramos que escoller un titular, porque o galego de folgos, que ademais eu son como unha pisonadora e ás veces non me dou conta do rápida que vou, vamos a escoller un titular, o titular sería a crise do 2009, sacar as mulleres da casa. A crise do 2020, devolveunos a fogar. E para nós eso é totalmente brutal, o comentábamos, non? Porque ademais sucede nunha época que é o comezo dunha crise sistémica que cada vez vai a ser peor, non? Ben, pois se falamos eso de temporalidade, de maior presenza en xornadas parciais que facilitaron a perda de emprego, claro, tamén houve moitos contratos temporais que viron como se extinguían porque as propias patronais non estaban dispostas a cumplir as obrigas vinculadas aos ERTES, non? Entón, se a iso engadimos a sobrerepresentación das mulleres que falábamos en actividades económicas moi afectadas pola pandemia, non? Como comercio e hostelería, vemos que os efectos para as mulleres están a ser nefastos, non? O ano 2020 rematou cunha forte caída da ocupación femenina, non? E cunha volta importante de mulleres a fogar. Falamos dun 77% do emprego feminino destruído, pero que se nos retrataremos o mes de febreiro, o 100% da destrucción de emprego foi femenino. O 100%. Iso, insisto, sen ter en conta que a porcentaxe de mulleres asalariadas que en algún momento pasaran por ERTE, que foron o 36,4%, 153.518 mulleres, non están consideradas paradas, non? Nin a efectos da EPA, nin para o SEPE, senón os datos serían profundamente peores. Ben, hai unha enquisa, non? Que recolle que houve no ano 2019 unhas 10.200 mulleres máis adicadas aos labores da casa, non? Isto todo que acabamos de comentar non só ten efectos inmediatos agora, non? A curto prazo, senón que as consecuencias a longo prazo poden ser tremendas, non? Por que? Porque van a agravar a xa brutal fenda que hai nas pensións, non?
Na Galiza a fenda de pensións é do 35%. E isto supón unha media máis menos de 365 euros menos ao mes, non? Pensemos que as mulleres percibirían deste xeito 677,73 euros de pensión fronte a unha pensión de 1042,91 euros no caso dos homes, non? En conclusión, esta crise sanitaria que se converteu en económica, pois, tristemente, o que puxe de manifesto foi algo que desde o feminismo de clase pois levamos denunciando, non? Que as mulleres somos o único soporte dos cuidados e como os cuidados condicionan a nosa vida laboral. Claro, a análise é brutal. Que retos temos? Que alternativas temos, non? Que poden facer os gobernos, en todo caso, pois para acadar que as súas políticas teñen en conta o impacto desde a perspectiva de xénero? Pois as persoas que máis menos estades nos servizos sociais, en cooperativas, bueno, que estades traballando tamén desde a perspectiva de xénero, non? Xenerando e en outras entidades, sabemos máis menos cal é o enfoque, non? Outra cousa é que nós non temos capacidade, desgraciadamente, de intervir. Pero, en todo caso, é obvio que teñen que medir o impacto diferencial que teñen ou poden ter as medidas, non? Que decidan implantar nun contexto de pandemia ou en calquer outro, no caso de que sexan dirixidas a homes ou a mulleres, non? Ter en conta tamén a opinión, a experiencia e a preocupación das propias mulleres e dos homes, non? Calcular o beneficio que pode ter para diminuir a fenda de desigualdades entre mulleres e homes. E o falaba antes, adoptar un enfoque interseccional, non? Ter en conta as peculiaridades e identidades diversas das mulleres, en especial en situación de risco, non? Tomar en consideración todos os factores e meter, digamos que, todos os boletos, non? E remover a raza, a etnia, a idade, a orientación sexual, a identidade, a expresión de xénero, comentábamos antes, pero tamén o lugar de residencia, sobre todo cando falamos de medidas implantadas aquí no país, non? Se é un entorno rural, se é un entorno urbano, se as persoas ás que vai dirixidas as medidas teñen en conta tamén o impacto nas persoas que teñen diversidade funcional, que son as grandes esquecidas tamén nesta crise, non? A dependencia, bueno, entre outras variáveis, non? Que poden acentuar unha situación de risco ou de exclusión. E vou dicir unha obviedade, pero se ben é certo que a pandemia da COVID-19 atacou e ataca toda a poboación en xeral, o seu impacto está claro que discrimina entre persoas ricas, entre persoas pobres, porque non afecta por igual a todas as clases sociais, non? Nin a todos os povos e nacións. Evidentemente, non temos as mismas, o mismo perigo cando temos que enfrontarnos directamente sin protección, cando temos problemas de conciliación que as persoas ricas non teñen porque teñen medios ao alcance. Quero dizer, iso é unha evidencia e, desgrazadamente, as primeiras medidas non tiveron para nada en conta a clase traballadora en xeral e as mulleres en particular, non? Así que, para rematar así un pouco coa intervención inicial, claro, hai que achegar propostas encamiñadas a minimizar os impactos da crise, non? As que, bueno, teñades ganas e tempo, podedes consultar a página web da CIGA. Temos unha serie de propostas que nos chamamos de saída por unha saída galega xusta, non? A crise, na que analizamos a situación e intentamos tamén poñer medidas concretas, non? Que non sexa só o que falamos antes, un análise sen máis, non? Para nós, a pandemia e a súa xestión evidenciaron as eivas, os fracasos e as injustizas do capitalismo, non? Mais tamén a incapacidade do modelo neoliberal que levamos denunciando cantidade de anos, non? Para dar solución a esta crise. É unha crise na que predominan, ademais, e o vímolo con o tema das residencias dun xeito brutal, non? Os intereses económicos e privados, mesmo mercantilizando a vida das persoas, carais. E na que cada vez máis sectores das clases populares pois nos atopamos na máis absoluta desprotección social e sanitaria, non? O que está claro que se priorizou o vigor da economía, iso é claro, en prexuízo da preservación da saúde e do benestar do conxunto da poboación, non? A pandemia tamén deixou en evidencia que resulta insostível a globalización, a deslocalización a nivel mundial dos procesos produtivos dos bens e dos servizos, non? A dependencia que os estados teñen das empresas privadas para acceder a produtos esenciais, acabamos de velo, non? No caso das vacinas, de todos os produtos farmacéuticos, mas tamén, en primeira instancia, lembrade do material de protección. Só pobo salvo pobo, decíamos, non? E é certo, cantas persoas non estiveron confeccionando máscaras con teas, non? Porque non había a máis mínima posibilidade, nin sequera
nesas profesións que denominamos como esenciais, non? Mas tampouco houve unha compensación económica deses traballos, non? Pouco máis alá de que en algunhas cadenas de supermercados poderon dar no momento dado 200 euros, non a cada empregado, 200 euros co seu suor e coa súa vida, non? Ben, entón, todo isto que fai é poñer en risco, lóxicamente, a seguridade de toda a poboación ante a imposibilidade de acceder a todos este tipo de produtos, non? No momento que se necesitaron. Para nós é fundamental, por tanto, avanzar para termos plenas competencias en todas as materias, porque para nós significa poder decidir no modelo económico, no modelo social que temos, non? Para que nos dea, como pobo galego, tamén unha alternativa e unha viabilidade de futuro na que podamos vivir e traballar dignamente na nosa terra, que ao fin e ao cabo, mentras non sexamos ricas, non o seremos, é o que nos queda, non? Entón, as propostas que desde a CIGA formulamos, e elas sí que xa remato, nun bloque moi agrupado, non? Para unha saída galega á crise, serían comezar por superar esas políticas neoliberais que falábamos, non? Defendendo un desenvolvemento galego propio, asegurar unha intervención pública do sistema financeiro, unha reforma fiscal tamén progresiva e xusta. Verémolo agora cando fagamos as declaracións onde van a salir todos esos pagamentos deses ERTES, xa veremos como nos sae, non? Entón, para nós é preciso unha reforma fiscal progresiva e xusta que grave oportunamente as grandes fortunas, das grandes empresas tamén, e a intervención pública de sectores estratégicos da economía, non? Os xemans privadas, vímolo con todo o proceso que houbo das bancas, non? Para o noso país foi brutal, mas o estamos a ver agora co tema das eléctricas. Integrar dunha vez por todas, que estamos no século XXI, no réxime xeral as traballadoras do fogar. Non pode existir un réxime propio esclavista, non? Revalorizar social e económicamente ese labor, que é fundamental, facendo especial seguimento da situación das internas de traballadoras da economía sumerxida e das migrantes, non? Para garantir o exercicio dos seus dereitos. Acabar a transferencia de Galiza de todas as competencias e recursos públicos para desenvolver, aplicar e ampliar a lei de dependencia. Por iso apostamos firmemente por un sistema galego de servizos de atención ás persoas, non? Porque exiximos que dunha vez por todas estas actividades deixen de ser residuais, socialmente pouco abolegadas e con condicións de traballo precarias e que pasen a ser consideradas como un servizo esencial para a cidadanía, non? Para as persoas usuarias e ao mesmo tempo para as persoas que desenvolven este tipo de cuidados, non? Conseguir non ameazar, non dicir que van a reformar, senón conseguir de inmediato a derogación das reformas laborais, das reformas das pensións, da negociación colectiva, non? Que se iniciaron en 2010, que siguen vixentes actualmente, apostar por unha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos, non? E que favoreza novos dereitos e que den resposta, ademais, esas novas formas de explotación da clase traballadora, non? Sen descuidar os fenómenos que comentábamos antes da nova digitalización, non? Do traballo a distancia, que veu para quedarse, pero a costa tamén de que renunciáramos a moitos dos nosos dereitos, non? E, por último, que todas estas medidas teñan en conta o impacto de xénero, non? Especialmente as dirixidas á conciliación, non? Que non se fale de xornadas reducidas, das que xa temos reducidas dabondo, senón que se fale de xornadas, en todo caso, reducidas para todo o persoal traballador sen reducción de salario, xornadas intensivas, licenzas remuneradas, prestacións da seguridade social dirixidas ao cuidado, non? Solicitudes de desemprego para aquelas persoas que non poidan compatibilizalo, servizos colectivos que falamos de carácter público, non? En calquer caso, son todas actuacións que existen a combinación de medidas urxentes que os orzamentos da Xunta e os xerais do Estado, non? Debelan recoller, lóxicamente, dentro dunha alternativa a longo prazo, non só no ano 2021, e de carácter estratégico, non? Porque a loita é agora por sair desta crise, creando as bases para un cambio de sistema, non? Que poña a vida das persoas no centro. En definitiva, xa remato, coa pandemia deixouse de dar importancia á desigualdade. As mulleres fomos sempre as máis vulneráveis a sufrir empobrecemento, non? Xa vimos que os nosos empregos eran en xeral máis precarios, temporais, sufríamos máis desemprego, botamos máis de xornadas de tempo parcial para faliar esa falta de corresponsabilidade de políticas de conciliación, o que había que engadir a fenda, non? Se o pasado 8 de marzo as galegas participamos nunha folga xeral, nunha folga laboral de consumos, e intentamos que fose tamén de cuidados, nin as propostas das mulleres asalariadas, nin das mulleres desempregadas, nin as que viven nas marxes, non foron escoitadas.
E entendemos que é urxente, dunha vez por todas, rachar con esta hipocresía, non? De celebrar a igualdade, de conmemorar a igualdade, que é o tempo de visibilizar e de denunciar pois, a verdadeira dimensión que ten a pobreza, a desigualdade e a exclusión que sufrimos as mulleres. Non? E buscar opcións para que non teñamos que agardar a que as nosas fillas, as nosas netas, as nosas bisnetas ou as nosas tataranetas pois teñan que seguir loitando polo que nós hoxe reivindicamos. Así que hasta aí máis menos sería toda esta visión que polo menos desde a nosa central sindical pois, queríamos poñer en común con vos. Gracias por a atención. Primeiro, gracias por este espacio. Gracias, Margarida, por este repasísimo que acabas de facer de esta historia de un ano que eu xa que ni lembraba ese momento de 13 de marzo do ano pasado. Bueno, pois, a ver, dende o meu punto de vista persoal, pero tamén da asociación que me leva a falar aquí agora mesmo, nos sí que como que baixamos un poquinho máis a terra, non manexamos tantas cifras, manexamos máis como a experiencia e o que debatimos entre nós e o que concluímos das nosas experiencias, vamos, na vida. Entón, claro, para completar tamén o que falou Margarida con todas esas cifras que son moi interesantes e hai que telas en conta, e para mí é moi básico partir de aí, pero sí que é certo que primeiro, moitas veces, o sea, aínda isto vai para longo, non vai ser agora, non son as cifras deste ano, nin das do ano pasado, nin sequera do que ven, non? É a ver que pasa. Como isto vai sentar como antes e un despois, non? Eso creo que todas o temos bastante presente. Pero ademais diso, hai unha parte da estadística, o sea, hai unha parte do mundo que queda fora da estadística. Hai algunhas cousas que normalmente non se falan, que veñen eso, como máis de experiencia. Entón, a min o noso grupo como cousas que falamos e cousas que eu vou dicir así cousas que saíron, que nos parecen interesantes, que nos parece que hai que nomear, que moitas veces non se falan ou que se falan nos espacios pequenos. É algo que trouxe a pandemia, que para min está bastante ben, é que agora podemos falar sen máis de como nos sentimos, de como estamos, de, bueno, como que a xente xa rompeu unha certa barreira para falar, porque mismamente agora estamos facendo isto así na casa, que é algo que ten o teletraballo tamén, e o mellor aquí de repente pois empeza a ladrar un can, berrar un neno, non que sei, cousas que pasan que normalmente pois non acontecen, que esa como xa foi unha desas primeiras cosas que nos trouxo a pandemia, onde acaba a vida privada, onde empeza a laboral, onde, bueno, entón, eso para min é algo bo porque nos coloca o que levamos dicindo as feministas sempre, non? Que o persoal é político, pois resulta que ademais agora é público. Entón, pode ser que nos leve a pensar cousas e a falar sobre temas que normalmente pois non se falan, que si se falan pero quedan aí, non? Entón, como a miña visión e como a miña aportación a este espacio era eso, visibilizar esas cousas das marxes, esas outras partes que non se falan tanto, como para situar así. Unha cousa importante que trouxo o confinarnos, non? O meternos nas casas, que comentaba Margarida tamén, que con respecto ao traballo hai unha parte do emprego remunerado que está nesa economía sumerxida, nesa parte B, que pasou? Que ao levarse ás casas, moita desa economía sumerxida facíase nas rúas. Pois as vendedoras de mercados, na hostelería, as coidadoras, a prostitución, hai unha serie de traballos, de profesións, de empregos que estaban nas rúas e agora de repente tiñan que estar nas casas. E como se teletraballa con iso, non? Que significa eso? Que eso falase sempre do teletraballo, pero quen podía teletraballar? Dun certo xeito as privilexiadas, non? E as que non tiñan ese privilexio, vale? Porque con todo o que significa teletraballar. Tiñan que quedarse na casa, co que significaba o mellor non traballar ou o mellor seguir saindo á rúa co risco de contagio, co medo que tiña que eso significaba, co impacto na saúde mental que eso podía significar. Nun principio sen protección, porque as proteccións eran como, bueno, isto xa o vivimos, non? Non sabíamos nin o que significaba eso.
con ese aumento de risco, con ese medo, con todo eso que implicou, non? Para min é importante que, sobre todo, isto tivo un impacto bastante maior nas mulleres migrantes, nas mulleres trans, como hai certas, nas mulleres con discapacidade, nas mulleres con enfermidade, nas mulleres que coidan, que normalmente, mulleres, pero todas esas identidades e todos esos colectivos que rodean toda esta idea, non? Esta parte de economía submerxida tamén nos leva a outro tema que está bastante relacionado coa parte laboral, que é que esta economía B, esta economía que non cotiza, esta economía que cotiza malamente, que o mellor cotiza unha hora e está traballando 10, agora, a hora de acollerse ás axudas, aos ERTES e todo isto, o mellor nin podía, o mellor pasaba, claro, pois se estaba cotizando unha hora, pois cobra con respecto a esa hora que cotizaba e non as 10 que traballaba, non? Isto é bastante relevante porque ademais isto afectou a un extracto da poboación que normalmente, o sea, que traballaba e que tiña un traballo, que tiña un salario e que creía que tiña unhas condicións, non? E que a hora da realidade, cando isto aconteceu, pois pasou que, bueno, que de repente pasaban a ter uns problemas que non se plantexaran e que máis vin golpe e que supostamente estaban amparadas, pero non. Con todo isto con todo o que pudo implicar para esas persoas e para esas familias, non? Eso como por un lado, así que me parecía relevante. E despois outra cousa que tamén ven dos privilexios, que esta pandemia trouxe isto, que evidenciou os privilexios, evidenciou as persoas que non os teñen. Dende o privilexio, pódome incluir aí, dende o privilexio que eu tamén teño, dunha parte do meu entorno se falaba como este momento de vamos a repensarnos, pues bueno, esto es una oportunidad, esto es una crisis, siempre es un cambio que pode sentar ben, porque facía falta parar. Isto como que foi algo que se nomeou bastante. Certamente para moita xente foi así, non? Precisaba parar, pero é bastante perverso, non? Esta idea, porque o capitalismo pois nos tiña aí realmente non nos tivo que vir isto para decirnos que paráramos, pero non só é perverso, sino que ademais é un privilexio brutal, non? Porque quen pode permitir pararse? O sea, quen pode permitir decir, no, me voy a repensar, me voy a meter en casa e voy a hacer magdalenas e voy a... Isto que pode sonar así como un pouco duro, en realidade, se o pensades, pois houve moita xente que non puido permitir facer iso, non? Que todo o contrario, que non só non tivo momento para ler un montón de libros e facer todas as cousas que quería facer na casa que nunca ten tempo, senón que ademais tivo que cargar coa vida de outras persoas a distancia, cos medos, bueno, sen información, con todo isto que implicou, non? Eu creo que isto, como que dende a nosa visión de blancas europeas e occidentais e con certos privilexios, pois hai que poñerlo sobre a mesa, non? Porque aínda que algunhas de nós que tamén que somos blancas e tamén nos tocou currar, porque eu personalmente son enfermeira e tocoume currar, pois non vivín ese confinamento de repensarse, pero dende o privilexio total de ter un salario, de ter un traballo, de ter unha protección, de ter unha serie de amparos que bueno, que tamén hai que ver que, aínda que hai unha parte que sempre está con máis privilexios que outra, non? Vale, con respecto ao reinventarse, ou repensarse, ou, bueno, isto pode ser unha oportunidade para cambiar de traballo, para facerse, actualizarse, non sei que aconteceu? Moita da xente que pasou para casa porque non podía traballar na rúa e que quedou sen traballo, que, bueno, o mellor o sector da hostelería foi un dos máis tal, pero hai moitas diversas persoas que lles aconteceu isto. Que pasa? Que donde nos vamos a actualizar? No ano 2020-2021, co teletraballo, todo por ordenador, todo non sei que, pois no mundo tecnolóxico. E que pasa coas mulleres no mundo tecnolóxico? Pois a brecha digital, todo o que supón pois no rural, agora estábamos falando coa conexión de internet, non? A xente que vive no rural, a xente que non ten acceso a toda esa actualización, non? Que se supón que ten que saber. Ahora, de repente, todas temos que ser expertas en tecnoloxías, en ordenadores, en novas comunicacións, bla, bla, bla. Como se fai iso? Onde chega? Quen realmente está accedendo a esa información, non? A esa actualizarse. Voy a aprovechar para actualizarme, non? Que máis?
Bueno, despois esta pandemia tamén nos trouxo, o sea, que o que dicimos sempre, non? Que isto evidenciou o que xa había antes, os problemas que xa había, pero ademais trouxo problemas novos, no sentido de que pasaron cousas que siguen pasando hoxe en día, sobre quen recaeron e sobre quen supuxo, quen tivo que facerse cargo disto. Cousas como, por exemplo, que non se contemplaban, porque, claro, a xente, os políticos e as políticas fixeron as leis sen pensar, non? Isto de pensar antes de actuar estaba bien, pois ao mellor podían facelo. E entón, que pasaba nunha familia heteronormativa convencional na que unha persoa dependente se contaxia ou unha persoa dependente ten que facer un confinamento preventivo deses por haber estado en contacto, non? Pois a nena na guardería ou a persoa que é coidada por unha coidadora e sufre ese risco. Que pasa con iso? Quen colla baixa? Ten dereito a coller a baixa? Ten dereito a quedarse na casa? Vai ter algunha remuneración, algún apoio por facer iso? Bueno, pois a realidade é que cada situación, cada persoa, pois se buscou a vida como pudo, pero non había ese amparo, non se pensou que pasaba nese caso, non? Eso quedou aí, como, veña, pois xa se apañan, porque é o que leva pasando toda a vida, non? A xente se apaña, e normalmente eso sobre quen carga, sobre as mulleres e sobre as persoas que se encargan dos cuidados, non? E despois como en detrimento tamén dunha calidade desos cuidados, porque nesa parte de ter que xestionar todo, o mellor non estábamos pensando tanto na calidade de como se estaba coidando, porque non era posible, non? E non só de coidar aos demais persoas, senón tamén de autocoidarse, porque se non somos capaces de conciliar e de xestionar todo isto, como nos vamos a coidarnos mesmas, non? Con todo eso que implica e todo o que pode supoñer ao longo plazo para a saúde xeral das persoas e como consecuencia no traballo, non? O sea, hai ese ciclo da pobreza-enfermidade que se fala de canto se a xente ten peor calidade de vida vai traballar peor, se se traballa peor no ciclo vai aportar menos, é un bucle no que se está, e no que podemos caer e no que pode estar moitísima xente agora mesmo. Bueno, estes serían como así, aparte das cosas que xa se dixeron, de reducións de xornada, todos eses datos, como que me parecía como que eran cosas importantes a remarcar desta situación. E que poderíamos facer nós? Bueno, dende o noso punto de vista, que somos moi pouco institucionais e temos as nosas dúbidas coa clase política e canto que se pode facer, primeiro eu diría que pensaran antes de facer, que falaran coas mulleres, que falaran coas persoas que se encargan de soster as vidas para despois poder facer leis e normativas que se cumplan, non só que se fagan, senón que se cumplan, que eso sería pois xa a bomba, que as fixeran e despois se preocuparan de que se puxeran en marcha. E bueno, o que estamos falando de valorizar os coidados, non só económicamente, porque eu quero destruir o capitalismo, para min esa sería a resposta. E entón, se só pensamos en valorizar económicamente, en base de cartos, pois ao final tamén acabamos alimentando o monstro do capitalismo. E entón, eu sinceramente teño a esperanza de que isto pase, de que se acabe co capitalismo despois desto e co heteropatriarcado. Eso, para min, sencillamente, se non acontece, eso non se vai solucionar. Esa é a única resposta. Entón, creo que o que temos que facer é o que levamos reivindicando as feministas, bueno, eu iba a dicir como históricamente, eu non levo tanto tempo, pero como que as mulleres que viñeron detrás de min e detrás de nós, que levan reivindicando, que se poña a vida no centro, que se faga sostible, que se pense no bo viver, non? Como queremos vivir a vida que estamos vivindo, simplemente con sentido común e aplicando, sairemos de aí. O sea, a resposta desta crise é a mesma, a sair desto é o mesmo que xa tiña que sair de antes. O sea, isto simplemente pon como boom sobre a mesa de golpe. Pero non creo que haxa outra resposta. E despois tamén a parte colectiva, de comunidade, non? De fomentar eso, de tecer redes que sexan sustentables. Que volver un poquinho o que tiñamos que se está perdendo con esta distancia, non? Que agora mesmo é super difícil co mundo virtual e con todas as medidas e que, bueno,
E non só iso, sino coa carga mental que temos todas na cabeza, que bastante estamos con sobrevivir. Pero bueno, ese para mí serían as respostas. Aparte de disminuir burocracias, da renda básica das iguais, de todas estas cousas que estaría guai, pero sí que tamén está ben hai unha parte como colectiva de comunidade que sí que está a pé de rúa, que sí que podemos facer nós, e que sí que foi pasando, e que, bueno, que sigue estando aí.